The World According to Reza en 60 segundos. Casi custa máis decir o título que falar moito deste disco, porque a verdade é que encontrei moi poucos detalles así chulos por aí. Bueno, para que non o sepa, The Reza é basicamente o fundador e o productor principal de Wu-Tang Clan e o ideólogo de Wu-Tang Clan e de todo este rollo que hai alrededor de Wu-Tang Clan tan holístico e tan máxico, ¿no? De ese lenguaxe, ese rollo todo Shaolin ven da mente deste full. Bueno, eu cando tiña 15 anos estaba moi obsesionado, 16, 17, en conseguir todos os álbums de productores. Básicamente porque te dan cousas que nos discos de grupos e tal non soen dar. E aquí basicamente Reza xuntou a varios MCs de Europa, especialmente dos países nórdicos, non hai ningún español, cas colabos de IAM e Supan